as participacións en cobrar teñen en pé de guerra os veciños de Marín. Os gañadores seguen sen ver un peso un mes despois e o presidente da asociación está no punto de mira. Non di cal é o motivo de non cobrar e a día de hoxe non sabemos cando imos cobrar tampouco. Por que non lles paga? Chegarán a cobrar o que é seu? A pedrea da discordia. Hoxe, no termómetro. A alegría que deu paso a indignación en Marín, 12:59 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Que tal, Pepo, Gloria? Moi bons días. Bos días, que tal, como estamos? Chegastes aí a pesar de Ingrid, a pesar do temporal. Bueno, estamos con Manu, que se estrea hoxe no termómetro, podólogo, que logo falaremos con él de calzado cómodo. A nosa María, que tal? Buenos días, moi ben, moi ben. Moi bons días a todos. Bueno, por se perderon nesta historia, imos a recordar o que pasou en Marín. Ali estaban moi contentos porque lles tocou un bo pellizco da lotería de Nadal, pero nunha asociación que mercaron participacións non as tiñan todas consigo co encargado que lles tiña que pagar. Xa pasou máis dun mes do sorteo de Nadal, pero en Marín os agraciados da pedrea da asociación Botón de Ancla seguen sen recibir o investido, segundo contan os premiados. O 3 e o 9 de xaneiro, os veciños foron citados no bar O Lar de Rosa, pero ninguén se presentou para facer efectivo o pago. Ante a falta de novas, a xente comezou a poñerse nerviosa ao ver cada vez máis lonxana a opción de recuperar os cartos. Algúns aseguran en redes sociais que o presidente da asociación ten fama de mal pagador. Dende o termómetro, entrevistamos a algúns dos veciños afectados. Non di cal é o motivo de non cobrar e a día de hoxe non sabemos cando imos cobrar tampouco. Ante a avalancha de comentarios, o presidente da asociación comunicou aos afectados que se comprometía a facelo pago canto antes, sen especificar unha data concreta para, segundo el, non marear a xente. Hai un par de días a asociación volveuse poñer en contacto cos premiados e citounos para cobrar o que lles pertencía. Segundo nos contan os veciños, ao chegar alí, só uns cantos foron os afortunados de cobrar o premio. O presidente decidía a dedo quen si cobraría rifas. Puxémonos en contacto con Antonio Vidal, un murcián que estes días tratou de cobrar o premio e que volve á súa comunidade coas mans baleiras. Nos hemos congregado alrededor de 20 personas. Este señor nunca ha aparecido esta mañana por allí. Chegarán os veciños de Marín finalmente a recibir a tan agardada pedrea? Agardemos que poidan recuperar canto antes os 20 euros da discordia. Pois agardemos, sí, porque Tania, ti estás agora mesmo aí en Marín cuns veciños que aínda non viron un peso, non? Efectivamente, Rocío, estou con algúns dos veciños, non todos, dos que aínda non cobraron, non foron os afortunados que onte sí que cobraron. Dende o termómetro tivemos a posibilidade de falar co presidente da asociación que nos contou que onte se pagaron 93 papeletas e que entre luns e martes se pagarían o resto. De feito, tamén Manuel, o presidente Nuria, puido falar contigo, enviouche un WhatsApp hoxe pola mañán, non? Dicíndoche que che iba a levar os cartos ao teu establecemento. Foi así, finalmente? Non. Foi ayer que me dixo que iban a pasar polo establecimiento e hoxe volveron a chamar que volvían a pasar polo establecimiento sobre as 11, 11:30. E ni as 11 ni as 11:30, ni ayer nin hoxe. El comenta que entre o luns e o martes vai a pagar o resto de papeletas. Esperemos, ojalá, pero pareceme indignante, humillante que estemos aquí reclamando, parece que estamos mendigando o que é noso. Unha papeleta que nos tocou, que ten que pagar. Mareanos un día ou outro, agora están pagando, agora non están pagando, subes aquí, perdes o tempo. Claro, estes veciños achéganse ata o bar da asociación, non? Para cobrar, que é donde vos citan, donde vos din que é donde vos van a pagar, pero iso non ocorre. Aquí non aparecen máis que o do bar, que di que non sabe nada e aquí non cobran nadie. Ti mesmo onte ibas a interpoñer unha denuncia, pero finalmente... Sí, iba a denunciar, pero el chamoume, díxome que iba a pagar, que hoxe que me citaba donde quixera e que me pagaba, pero nada. Vos credes que finalmente, Nuria, isto vai a ocorrer, que finalmente ides a cobrar as vosas participacións? Eu ainda teño confianza de que sí. Ti, por exemplo, canto terías que cobrar? Porque, bueno, eso depende das participacións que compraras. Teño 100 euros son. Pero supoño que sí, porque senón a ver, isto vai traer repercusións, porque evidentemente se non cobramos ten un plazo hasta marzo, xa sabemos, pero sin cobrar non vamos quedar.
Bueno, pois esta é o chamamento que fan estes veciños de aquí de Marín porque queren cobrar a súa participación e, como vos comentaba, por parte do presidente da asociación co que poidamos falar, din que entre luns e martes pagarían o resto de participacións e o gallá así sexa.